Eu son José Catoira e son luthier, son constructor de instrumentos da familia do violín. Violín, viola e violonchelo, normalmente. Vamos a ver, eu empecé no oficio como gaiteiro, querendo ir a Vigo a aprender a facer gaitas con Antón Corral, na Escola Municipal de Artes e Oficios. Cheguei ali e en vez de facer o curso de construcción de gaitas, decidín facer o curso de construcción de arpa céltica e instrumentos de corda antigos con Ramón Casal. E aí empecei no oficio da corda. Pois eu empecé ali no ano 99, estuve ali entre o 99 e o 2001. Despois marchei a Inglaterra e estudei na escola de Newark. Aí foi onde me especialicei na construcción e restauración do cuarteto de corda clásico. O proceso que seguimos en este momento é o proceso tradicional italiano do século XVI e século XVII. É un modelo de traballo baseado no molde interno e é todo feito co mesmo, casi o mesmo sistema, mesmas ferramentas e mesmos patróns. Todo se basa na construcción dos aros do violín como o primeiro elemento e a partir de aquí se desenrola o resto do instrumento. Bueno, ahora xa, despois de tantos anos, non sei exactamente que dicir. Quizás pode ser que o que máis me guste sexa a sensación de tranquilidade que teño no meu taller, cando traballo, non? Unha sensación de privilexio constante. Para min, a nivel resaltar a felicidade do momento histórico que hai en Galicia en este momento na construcción de instrumentos e de contar con tantos e tan bons profesionais do sector, e o tecido que se está creando entre nós, que é unha cousa que nunca antes houbo e realmente é algo espectacular. Están vindo artesáns de instrumentos de outras comunidades autónomas a colaborar con nós e a ver o que estamos facendo en Galicia ahora mismo. E isto, ser parte disso, é unha sorte. Bueno, ben, estar dentro da artesanía de Galicia me aporta estar dentro de un conxunto de xente coa que me identifico enormemente e ver medrar esa marca como marca de calidade, que é o que eu penso que está intentando e conseguindo a artesanía de Galicia, crear unha marca de calidade.